Algo xa falamos dos animais, falo das vacas e tal, e mencionou dúas palabras. Para a cría, dixo becerro e dixo vitelo. Vitelo, aquí normalmente é vitelo. Becerro, eu creo que é, bueno, pois o que recolles de Galicia. Pero aquí é vitelo. Vale. E para a cría da ovella, que nomes dan? Cordeiro. Cordeiro. Cordeiro, sin embargo, as ovellas e as cabras xa te dixen que aquí eran rixelos. Rixelos. É o nome xeral, xenérico, sí, para ele. Vale. E... O cordeiro, cando é adulto? Pois, pois non sei, é un... Cando é adulto... Como... Me parece que tiña un nome. Porque cando é macho, cando é macho que o teis de semental, é marón. Aí é marón. Marón. Pero un carneiro, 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 carneiro. Vale. O que teñen as ovellas que lles medra, como lle chaman aquí? Beltro. Beltro. Un beltro. Beltro. Quitarlo beltro. Vale. E ao quitar é tosquear. Moi ben. Porque era outra cousa que quería saber. E dice la ou lan? Lan. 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 Vale. Está ben. Que máis? A cría da cabra, como lle chamo? Cabrito. Cabrito, que máis? E o... E cando é adulto? Beche. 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 Cando é adulto, lle é semental. É dicir, o beche sería o equivalente ao marón. O marón, efectivamente. Ajá, está ben. Está ben. O porquiño cando é pequeno, un porco pequeno? Larego. Un larego. Como se facía a matanza tradicionalmente? Pois a matanza, pois era, claro, é a festa máis importante do ano, por a razón que te dixe antes, que se facías boa matanza, enchías a despensa e tiñas arreglo do ano. A matanza invitabas normalmente aos da familia, a xente máis achegada. A matanza madrugaba, a xente madrugaba e despois tardaban en ir a matar. Aquí facías aguardiente e a maior parte dos vellos, sobre todo os vellos, pola mañán, iban xa para a casa da matanza e a torrar pan e a beber golitos de aguardiente e a maior parte deles, cando chegaba a hora de entrar na corte para sacar os porcos, xa estaban mamados. Isto dábase en moitas matanzas. E, bueno, pues, a matanza pues, era o normal. Entrar ali, coller o porco, sacarlo para cá, agora xa ten un montón de cousas, que se van cun gancho, que se cunha corda, que se non sei que, non sei cuánto, nada. Cando eu era rapaz, pois entrabas na corte ou no cortello onde estaban os porcos, collaste dous as orellas e outro ao rabo, ia salindo para fora con ese, a polo no banco, e o máis, o matanchín, o matarife, pois era o que clavaba o cuchillo, e a prepararlo con palla de centeo, para chamuscar, agora faigo con soplete, entonces con palla, e a despois a lavar, unhas pedras de granito, de cantería, pois botar agua e a quitar as tripas e tal, despois xa entraba a función das mulleres, ir ao rigueiro a lavar as tripas. E a festa, pois claro, comías, primeiro comías a paxa, logo despois de sacar as tripas, pois xa a paxera que é o páncreas do porco, a paxarica. E pois eso era o que se comía a media mañan. Freíase e comíase a paxera. Despois, pois a comer e a cenar. Era, claro, normalmente pois facía boa festa. Boa festa. Eran capaces de estropear aquel día, pois, a mellor medio xamón, que boa falta le facía despois durante o ano. Pero, sin embargo, o día da matanza non... Aquel era a cheas. Era en cantidad. Despois, que tipo de embutidos
Ao día seguinte cortabas a cabeza aos porcos. Ao día seguinte. E o outro, o segundo, desfader. Desfader que xa non invitabas a tanta xente como a matanza, pero sí, invitabas, pues, diríamos, aos máis achegados. E era desfader un pouco, separar as costelas, os xamóis, os touciños, as freibas para fazer os chorizos, e despois a picar e a fazer os chorizos. Que chorizos fazían? Pois fazías os chorizos bois, que eran os de lombo, que eran os que normalmente, pois, guardaban para a sega da erva e para a sega do centeo, para o traballo do brado, pois, procuraban aquelas mulleres que eran a gran maioría delas moi boas administradoras, pois guardaban os mellores chorizos, que eran en tripa gorda, en tripa cular, en tripa do cu, e eran feitos, pois, prácticamente con lomo. Despois tiñan outros chorizos que le chamaban os de sangre, que eran os que fazían con carne sangrada, por exemplo, cando metes o cuchillo que na parte do pescozo que cae alguna carne que queda con algo de sangre e tal, pois eran os dos sangradeiros. E había outros que le chamaban os ceboleiros, que le botaban cebola. E despois había outros dous tipos que eran os farinatos ou chourizos de pan, que se fazían en tripa gorda, en tripa cular, e a masa que fazías era con pan, con algo de carne, pouca carne, agua, claro, fazías aquela calderotada, e, pois non sei, alho, e un pouco máis, e as alleiras, que ainda ahora, as alleiras seguro que proceden de Portugal, porque ahora mesmo vais en Portugal, en todas as tiendas, veis as alleiras. As alleiras que prácticamente a comida de dentro é igual que a dos farinatos, pan e trozos de carne, pero carne de cabeza, ou sí, sobre todo de cabeza. Cabeza, carne de cabeza, quitabas la careta, as orelleiras e tal, e a carne que queda por dentro, cocíala nun caldeiro grande ou nunha, aquelas de cobre, como se chama, unha caldeira de cobre, e eso ben cocido, pois desfadíalo, mezclábalo co pan, coa agua, con algo de alho e tal, e esa pasta, pois metíala en tripa, e a salir esa en tripa delgada. O sea que, a diferencia, prácticamente a diferencia que hai entre a alleira e o farinato, pois casi é que unha é en tripa gorda e outra en tripa delgada. Pero que a... O de dentro, pois prácticamente igual. E claro, o farinato, despois, como comías? Pois o farinato normalmente era a cena, que o cocías e despois dabasle unha media asadela no lume ou na parrilla ou tal, que quedaba un pouco tostado, e fazías os cachelos. Cachelos, sabes o que son, as patatas cocidas, e a comías patatas cocidas, cachelos, con farinato. E a alleira, pois, era máis polo monte. Ahora mesmo vamos de caza, e levamos chourizo bom, pero tamén levamos alleira. A alleira, métela ali no lume, ahora envolvela un pouco de papel albal, ali nas brasas queda exquisita. Entón, a alleira, a parte de ser coa tripa fina, é máis para asar, claro, e a outra máis para cocer. Efectivamente. Vale. Efectivamente. Está ben.